Os ponentes son Marité, de COP57, socia de COP57, Ricardo... María José Vázquez. Ricardo Paz, de Aiso Peto, e Raquel Doallo, de FIARE. E, bueno, vamos a dar a coñecer, moito de vos as coñeceredes, pero vamos a falar de que vai o tema este todo das finanzas éticas. Sin máis, vos paso con vos. Boas tardes, supoño que se me escoita ben, eu me escoito moito, entón supoño que sí. Nada, antes de nada, agradecer en nome dos tres pois a invitación aquí para poder expor o noso traballo e expor un pouco o que facemos dentro do que sería o terreo que se marcaría no concepto de finanzas éticas ou de banca ética. Eu pertenzo a unha asociación que é Aiso Peto. Normalmente todos nós estamos moi relacionados. Raquel tamén é de Aiso Peto. Eu a súa vez son de FIARE, COP57 é un dos que máis participa en FIARE, tamén socia de FIARE. Entón, un pouco xa para que vayades entendendo que o que facemos moitas veces é tecer redes dentro do que sería o ámbito de traballo que nos marcamos. Que serían as finanzas éticas? Eu creo que as finanzas éticas é unha idea que xa é moi bella, ven de moito antes do que empezou a utilizarse ese concepto. Se utiliza hoxe en día fundamentalmente como unha ferramenta alternativa que sería a banca convencional e se utiliza como unha ferramenta ante todo de transformación social. Parte un pouco da idea de que temos que ter unha responsabilidade nos diferentes niveis, focos de consumo que temos. Un dos consumos que temos casi todos, consumo de cartos, consumo de servicios bancarios, aforro, escaso, pero aforro. E da alguma maneira o que se plantexe que debemos ter unha responsabilidade acerca dos nosos actos de consumo e nese caso de consumo de produtos bancarios. Sobre todo cando somos aforradores, e como aforradores o que facemos é entregarlle os cartos a unha entidade que xa independentemente de todo o que pasou co tema da crise financiera internacional, todo o que pasou co tema das estafas múltiples e variadas que os bancos foron diseñando nos últimos anos, pois, a parte deso, estaba simplemente a alimentar un modelo social, político e económico que, ao mellor, moitos de nós estamos completamente en contra, pero se estaba alimentando cos nosos cartos. Entón, un pouco as finanzas éticas o que tratan é de alimentar os proxectos que teñen que ver coas nosas ideas tamén cos nosos cartos. Por lo tanto, ter unha responsabilidade acerca das nosas decisións a nivel financiero. Aiso Peto é unha pequena asociación. AI significa Asociación por un Interese Solidario. Levamos 8 anos traballando. En ese sentido, tamén é unha cousa que creo que é importante explicar, e é que nós non somos, ningún dos tres que estamos aquí, representantes de tres proxectos. Nós somos representantes de tres realidades xa constituídas e que xa teñen unha trayectoria detrás de funcionamento. É dicir, que non se trata dun plantexamento utópico acerca do que se pode facer, sino que se trata de algo que xa se está a facer, como unha ferramenta para transformar as cousas. Entón, en nos 8 anos que levamos traballando, pois, o noso traballo consiste en algo moi simple, moi sincero. Xuntamos os nosos aforros, cos nosos aforros o que facemos é préstamos, ou podemos chamarle, para non entrar en vericuetos legais, axudas económicas a proxectos de autoemprego e tamén a proxectos de formación que consideramos para nós que son éticamente aceptables. Éticamente aceptable significa que no momento en que van a ser implantados nun determinado territorio, nun determinado espacio, van a supor unha mellora para o entorno no que se van a desenvolver. E que, ao mesmo tempo, dado que son proxectos de autoemprego, cumplen unhas condicións onde o traballo xerado non vai estar en condición do que moitas veces chamaríamos unha explotación miserenta, ou onde exista discriminación de xénero, ou onde exista moitas veces economía subversiva. O primeiro objetivo, lóxicamente, destes préstamos, destas axudas, é a integración de esa persona que vai a desenvolver ese proxecto na sociedade a traverso do traballo, a través dun mecanismo básico que temos todos de integración social, que poder ganarnos a vida con algo que facemos. Ese objetivo fundamental, e unha vez que ese objetivo fundamental nos parece que é viable, avaliamos un pouco tamén a viabilidade económica dos proxectos, na medida en que
podemos facelo, non somos economistas nin banqueiros, pero, bueno, un pouco co sentido común. Avaliamos a viabilidade do proxecto para que, de alguma maneira, se cumpra ese objetivo de integración laboral e, por outro lado, que, de alguma maneira, non afondar na situación, a veces, de exclusión social que ten a persoa que nos demanda axuda no caso de que ese proxecto fracasara, dado que, en realidade, moitas veces as persoas que acuden a nós, na inmensa maioría dos casos, non teñen ningún tipo de posibilidade de acceder a financiamentos en condicións, digamos, normais que marca a banca, porque non teñen, digamos, ningún tipo de aval que lles permita obter un crédito. E incluso en algunhas ocasións son persoas que teñen unha situación de exclusión social. E o que pretendemos precisamente é sacarlo desa situación de exclusión social e, por lo tanto, intentar que o seu proxecto vai adiante, e aí un pouco o principio de prudencia de financiar algo que creamos que realmente pode ser útil, ou, bueno, intentar traballar coas propias persoas que non demandan axuda, un enfoque a traverso de, digamos, de as redes que hai de economía social no país xa constituídas e coas que, digamos, temos contacto para ver a viabilidade máis idónea. Con eso levamos traballando, ahora xa digo, 8 anos, levamos financiado máis de 30 proxectos. Eses proxectos, a inmensa maioría das veces, foron adiante. Algún deses proxectos fracasou, se volveu a retomar, se cambiou incluso a veces de proxecto, pero baseado basicamente na confianza mutua entre os que prestamos os cartos e os que os reciben, pois vemos que en realidade o sistema funciona. E ainda hai pouco saía unha nova no xornal, onde a banca española recoñecía, unha vez liberados de os activos máis tóxicos mandados a ese suposto banco mal, que é unha cousa un pouco extraña, porque tal vez non haxa ningún bo, tiña unha morosidade do 10,4%, prácticamente esa morosidade se pode atribuir a prácticas especulativas absolutamente irresponsables e absolutamente carentes de lógica, incluso desde o punto de vista da economía máis neoliberal. Nós temos unha morosidade bastante máis baixa, é dicir, facendo cousas en principio que a banca consideraría que de alto risco e absolutamente disparatadas, pois dá a sensación de que temos un pouco máis de sentido común que a banca convencional, dado que a nosa morosidade non chega nin de lonxe a ese grado do 3,4%. Como se pode participar en Aisopeto? Pois nós temos unha conta corrente na Caixa Rural, porque tiñamos un problema e era que os nosos cartos tiñamos que telo nun banco, a pesar de estar en contra deles. Decidimos que a Caixa Rural, unha vez feito un pouco un estudio sobre as prácticas financeiras das distintas entidades, era a menos mala, que reunía unha serie de requisitos mínimos que nos considerábamos exigibles a unha entidade financiera. Temos participacións, é un concepto que evidentemente pretende evitar fundamentalmente eso de ter accións, non temos accións de nada, temos participacións de aforro, e esas participacións de aforro van formando parte da caixa común de cartos que temos para deixar. Calquera persoa, o único que ten que facer é mercar unha, dúas, tres, catro, as que queira, hasta 1 millón de participación de 60 euros, e a partir de aí os seus cartos pasan a formar parte desa caixa. É moi importante que entendan que son os seus aforros, para nós é algo fundamental, no sentido de que no peto non hai donacións, o sea, non somos unha ONG, non é alguén que nos deixa ali os seus cartos e se olvida deles. Nós o que pretendemos fundamentalmente é que a persoa que deixa ali os seus cartos, sexan 60 euros, ou sexan 600, ou sexan 6.000, sexa consciente de que son os seus aforros e de que de alguma maneira faga un seguimento de que é o que estamos a facer nós con eses aforros. Normalmente as decisións acerca de a que se lle deixan os cartos pois non están tomadas por todos os socios, non todos os socios participan no proxecto de toma de decisións, a pesar de que sí é un proceso que está completamente aberto constantemente para que todos os socios opinen sobre o que temos e o que debemos facer, non? Pero, bueno, realmente tomamos un grupo de persoas que somos o mellor os, entre comillas, máis activos, formamos parte da xunta directiva ou que temos máis disponibilidade de tempo para mensualmente reunirnos en Santiago, no local de Palxea, que é unha cooperativa de comercio xusto,
onde, bueno, pois imos avaliando, unha vez que xa temos o traballo feito vía correo electrónico, imos avaliando os proxectos e dándolle adiante aqueles que podemos, en función da disponibilidade dos cartos e en función, digamos, de que os proxectos nos parezcan que realmente cumplen cos requisitos que pedimos. Nestes 8 anos somos capaces de xuntar un pequeniño capital de 65.000 euros, pero fomos capaces de prestar a proxectos por 145.000, que é a tesoreira, 145.000 euros, o cal, bueno, para min é unha das satisfaccións máis grandes, non? No sentido de que, en realidade, os proxectos que financiamos acaba volvendo os cartos a nós en un tempo non demasiado longo e os podemos volver a poñer en funcionamento e ao servicio de iniciativas que vemos que son interesantes e que teñen, digamos, futuro, non? Bueno, e unha última cousa que comentaría é que nós non cobramos xuros, é dicir, non hai ningún tipo de interese porque consideramos que non é necesario, nós non somos unha asociación bancaria, somos un sistema completamente parabancario e, polo tanto, tamén paralegal, non ilegal, pero sí paralegal, e non necesitamos de ninguna maneira ter xuros, é dicir, para nós non necesitamos que os nosos aforros se vexan recompensados económicamente, sino que o que necesitamos é que os nosos aforros, os nosos esforzos se vexan recompensados dun xeito, creo que moito máis gratificante, que coas posibilidades de mellora social para as persoas implicadas en todos os proxectos e un pouco para a sociedade no seu conxunto. Esa rentabilidade social, política, como lle queiramos chamar, é para nós, digamos, a remuneración do noso aforro. Dado que non pagamos ningún tipo de interese a xente que deposita os cartos no peto, tampouco lle cobramos ningún tipo de interese ás persoas que nos piden préstamos. Consideramos que en ese caso sería unha pura e simple usura. Bueno, a razón de que empezara a falar eu é porque vamos a intentar graduar a charla dende un nivel, digamos, de microfinanzas. Nos facemos préstamos moi pequenos, moi ligados ao territorio, solo no ámbito de Galicia, entón, de un nivel, digamos, máis baixo a un nivel medio, que sería un pouco o que cubriría a COP27, e a un nivel, digamos, máis alto, máis xeral, que é un pouco o que cubre, digamos, FIARE, no sentido de que está a punto, digamos, de ser capaz de ofertarse a produtos financieros como a banca convencional, porque os tres somos enormemente conscientes de que necesitamos funcionar como un banco, no sentido tradicional da palabra, que moitos de nós temos hipotecas, recibos, nóminas, etcétera, etcétera, e, polo tanto, era necesario construir esa ferramenta, non era só unha cuestión de pequenas asociacións onde contamos fundamentalmente coa militancia e o voluntarismo das persoas que forman parte delas, sino que era necesario, de alguma maneira, xerar a nivel estatal unha estrutura bancaria realmente alternativa. E entón, deixo xa con Marité. Bueno, pues ante todo, boas tardes a todos e a todas. E como se agradeceu Ricardo, gracias a Roberto por a invitación e darnos a oportunidade de falar un pouco e afianzar un pouco máis e dar un pouco máis de confianza acerca do que a banca ética. COP27 é unha cooperativa de servicios financeiros que promove o aforro e trata, e a través dese aforro, dá préstamos a entidades da economía social e solidaria. COP27 nace, pois, é unha, bueno, pois, da configuración de, pois, eran en Barcelona, 57, non sei se recordades, a editorial Bruguera, que polos anos 98 ou 89, máis ou menos, pecha as súas portas e os obreiros, 57 traballadores da editorial, bueno, pois a través da loita conseguiron pois uns aforros que se foron destinados a crear a cooperativa COP27. E tamén, gracias aos movementos cidadáns, foi posible que este proxecto saíra adiante.
Nace en Barcelona, como vos decía, no 96, e a partir do 2005, bueno, pois despois dunha andadura de máis ou menos 10 anos e de que o proxecto se consolida, empeza a estenderse en rede e detrás de COP57 Cataluña nace COP57 Aragón, a continuación COP Madrid, Andalucía e os últimos, neste momento, que en constituirse foi COP57 Galicia, que, bueno, pois nacemos en maio de 2009 e bota a andar con 16 entidades e 25 socios colaboradores. Bueno, quen forma parte de COP57? Bueno, pois como vos decía, entidades como poden ser cooperativas, ONGs, asociacións, fundacións, autónomos e tamén persoas físicas, que se chaman socios colaboradores. As entidades son as únicas que poden recibir, que poden acudir aos servicios financeiros de COP57. Bueno, pois, para ser, si tienes unha entidade, ben sea fundación ou cooperativa ou asociación, e queres ser socio de COP57, bueno, pois o que hai que facer o primeiro é aportar 1.000 euros ao capital social da cooperativa. E a partir de aí, bueno, pois, se a entidade quere meter os seus aforros en COP57, seguir metendo, o lógico que o faga, en COP57, bueno, pois, evidentemente, pois, aí están os aforros. Ese capital social de 1.000 euros que se aportan, o capital social da cooperativa, son recuperables cando esa entidade decide, por as razóns que sexan, salir de COP57. É dicir, ese capital sempre se recupera. Os outros socios, os socios colaboradores, é dicir, persoas físicas, yo, Marité, quero ser socio colaborador de COP57. Bueno, pois para ser socio colaborador de COP57 se necesita a aportación de 300 euros o capital social da cooperativa. Non podo solicitar crédito a COP57 porque COP57, repito, solamente concede crédito ás entidades. Entidades, lóxicamente, que han de ter uns proxectos, bueno, pois, éticos, lóxicamente, pois, dedicarse, pois, por exemplo, proxectos de medio ambiente, proxectos de educación, proxectos de agricultura ecolóxica, proxectos, é dicir, éticos, é dicir, que non sexa, pois, crear, eu que sei, pois, unha fábrica de armamentos ou algo que non queremos, que non desexamos. Ben, o máximo órgano de COP57 decisorio é a Asamblea. E tanto os socios colaboradores como as entidades participan na Asamblea con voz e voto por un igual, en igualdade de condicións. Tanto socios colaboradores como entidades, eso sí, formamos parte dos órganos directivos de igual xeito. É dicir, un socio colaborador pode participar da decisión que toma a Asamblea, participar con pleno dereito, igual que calquera entidade. E tamén pode estar nos órganos directivos, indudablemente. De feito, en todos os órganos, tanto na sección territorial como nas comisións, tanto social como ética, hai socios colaboradores. Hai un tanto por cento fixo de socios colaboradores. Ben, podemos aportar capital en COP57 de 1 a 3 anos. Lóxicamente, despois se van renovando. Os xuros, pois os xuros, a cantidade que se remunera por cartos postos en COP57 o marca a Asamblea sempre. A
Anualmente a Asamblea é quen marca, todos os socios marcan en común acordo o interés que se vai a pagar por esos cartos. Hai un 15% de todo o capital que non vai a préstamos, sino que está como reserva, pois se alguén, algunha persoa física ou entidade, pois reclama os seus cartos. Bueno, pois hai un 15% de fondo do capital total da cooperativa que está depositado e non se pode tocar porque solamente se reserva a devolución. Calquera persoa ou entidade pode solicitar a devolución e con 48 horas con antelación se devolve os seus cartos ou os cartos que necesite. Vamos a ver, estou así un pouco pensando a ver o que pode ser máis interesante para non ser o máis claro posible. COP57 se fundamenta nos principios cooperativos, lóxicamente, como cooperativa que é. E cales son esos principios? Bueno, pois un dos principios é o principio de coherencia, é dicir, eu, se estou de acordo, se quero controlar o que se fai cos meus cartos, cos meus aforros, evidentemente, bueno, pois me nego rotundamente a que con meus aforros pois se este pois dando axudas a fábricas que traballan con armamento, que venden armamento, que destrozan o medio ambiente no terceiro mundo, ou cousas, proxectos que eu non deseo que fagan cos meus aforros. Por lo tanto, se eu son coherente, esa coherencia pois ten que estar aí. E quero saber que é o que se fai cos meus aforros, a donde van a parar os meus aforros. O principio de solidaridade, é dicir, moitas veces hai proxectos que non son rentables económicamente, pero sí son necesarios socialmente. Entón, bueno, pois, ese principio tamén ten que rexir aí, ten que estar presente. COP57, 2 veces o ano, os socios, todos os socios de COP57 teñen coñecemento de a donde van a ir os seus aforros, é dicir, que proxectos se financiaron cos aforros de cada un de nós. Por lo tanto, tratamos de ser o máximo transparentes posibles, seguindo, lóxicamente, esos principios que rixen nas cooperativas. E, bueno, decir que o máximo órgano de goberno da cooperativa de COP57 Galicia é a sección territorial, é o Consello Rector. A continuación ten dúas comisións, que unha é a Comisión Social, que se encarga de evaluar, pois, por exemplo, unha entidade, unha cooperativa, unha ONG, un autónomo solicita entrada en COP57, bueno, pois o primeiro que se fai é evaluar un pouco esa cooperativa, esa entidade e pois estar convencidos e conocer que esa entidade que vai ser socia de COP57 pois se rige por os principios éticos. E por último está a comisión, pois agora non me sale, antes non me saliu, bueno, económica, chamémoslle, vou chamarle a comisión económica de COP57, que é, por exemplo, a entidade que solicita recursos financeiros. Bueno, pois hai unha comisión que se dedica a estudiar ese proxecto, se é viable, non é viable e se a cooperativa cumple os requisitos. E iso, máis ou menos, é o que os quería trasladar de COP57 e, bueno, supoño que nas preguntas poderemos aclarar un poquinho máis o que vos desixedes, por suposto. Bueno, boas tardes, noites a todas e a todos. Reiterar os agradecementos pola invitación a estar hoxe aquí tamén
neste día tan especial tamén, non? Que mo é o 15 de maio. Entón, bueno, eu vou falar de FIARE, que é unha entidade da que eu, bueno, participo tamén como os meus compañeros como persoa socia. É unha entidade na que participamos persoas físicas e distintos colectivos de un número bastante amplo bueno, que cubre unhas sensibilidades bastante diversas, digamos, como son pois proxectos de finanzas éticas, como é o caso de Aisopeto, COP57, o movimento ecoloxista, proxectos de comercio xusto, entidades cooperativas que traballan con inserción sociolaboral de colectivos en risco de exclusión, sindicatos, concellos, unha amalgama para que vexades un pouco tamén o contexto da participación, que é unha das claves nestes proxectos de finanzas éticas. Entón, FIARE é un proxecto, unha entidade que a nivel estatal traballa pola constitución dunha cooperativa de banca ética, unha cooperativa de crédito sin ánimo de lucro. E isto tamén é unha diferencia fundamental que axuda un pouco a entender a estrutura un pouco diferente e tamén máis complexa en algúns aspectos con respecto a COP57 e ao PETO, que se moven, sabemos, no ámbito non regulado para bancario, e no caso de FIARE o que buscamos, e estamos xa nese proceso de alcanzar tamén dunha maneira plena, xa o vimos ver agora cando veixamos un pouco a historia, o momento no que estamos, alcanzar o que sería o traballo formal como unha banca convencional, o sea, desde o punto de vista operativo de ofrecer servicios habituais á cidadanía, pero cuns criterios totalmente diferentes, que serían os mesmos principios do resto de entidades de finanzas éticas, o sea, digamos das tres entidades, destes proxectos que estamos aquí hoxe na mesa, que serían o mapa que en Galicia constitúe, digamos, os tres niveis micro, meso, macro de finanzas éticas no noso territorio, non? Entón, bueno, FIARE, por eso podemos entender que é unha ferramenta como o PETO e como a COP57, unha ferramenta de transformación social. Por que? Porque, por un lado, constitúese por colectivos e organizacións que traballan a súa vez pola transformación social e, por outra parte, porque quere ofrecer tamén unha ferramenta de uso para toda a cidadanía, non só colectivos, sino tamén persoas físicas, desde outro punto de vista, con outros criterios, dándolle a volta o que nos viñamos identificando, sobre todo desde os movimentos sociais que ofrecía a banca convencional. Non nos convencía, e ese foi unha das razóns, simplemente que temos hoxe para financiarnos como organizacións, como colectivos? Nos necesitamos financiamento para traballar. Que temos? Convéncenos? É suficiente? Cumple os principios cos que nos traballamos na nosa práctica habitual? Non, pois temos que crear outra cousa, non? E iso é un pouco, digamos así en resumo, o motivo de que se crease este tipo de entidades, non? Unha desconformidade, unha identificación dunha situación injusta que non se correspondía para nada co que nos identificábamos co que eran os nosos objetivos, que era transformar, non? Como colectivo social, sobre todo, a realidade a través da realización dos proxectos, non? Entón, precisábamos, por unha parte, unha ferramenta de financiamento, e, por outra parte, tanto como colectivos como persoas físicas, decíamos, a ver, onde estamos deixando os nosos cartos, onde estamos poñendo os nosos aforros, que a súa vez estas ferramentas, a banca convencional, neste caso, está prestando a outros proxectos. Realmente a banca está facendo o traballo que tiña que facer, que recoller aforro de persoas físicas ou xurídicas, non igual, e poñelo a disposición da cidadanía. Nos consideramos como ferramenta ao servicio da cidadanía, como proxecto social, como ferramenta de transformación social, que a banca ten que ser simplemente unha ferramenta práctica, ao servicio do que ten que ser. E para o noso servicio é a sociedade, ten que ser unha ferramenta colectiva, construída dun xeito colectivo e que ofreza uns servicios a toda a cidadanía. E é un pouco por eso que nacen estes proxectos e que precisamente o PETO e COP57 son dos propulsores máis, dos promotores máis fortes deste tipo de entidades, non? Pois é un pouco para complementar ese mapa que necesitamos ofrecer unha ferramenta práctica e unha ferramenta de uso e algo que cubra todo ese mapa de necesidades que nos temos de financiamento e tamén como persoas usuarias de querer poñer os cartos e militar, digamos, con o noso aforro e decidir que se vaya dirixido a onde nos consideramos así un pouco en bruto, non? Que ten que ir dirixido, non? Que é polo que traballan as entidades sociais.
Entón, os principios de FIARE como proxecto de banca ética, que sería esa estructura, son os mesmos que os de o resto de proxectos de finanzas éticas de xeito participativo, non? Pois unha participación democrática, FIARE como cooperativa de crédito, non quero dicir, eu como persoa socia teño o mesmo poder de decisión que unha persoa socia que poña máis ou menos capital social que a min. Eu participo, nos en FIARE en Galiza decidimos, acordamos, non? Dentro da Asociación FIARE Galiza, que digamos o componente territorial desde o cal se construe FIARE para neste proxecto estatal, acordamos que as participacións ao capital social son desde 300 euros, non? Entón, eu como persoa física acheguei 300 euros, que representa, digamos, en valor numérico a miña participación ao capital social. O meu voto, o meu poder de decisión é o mesmo que o que pode poñer unha entidade xurídica, no sentido de que o principio de participación democrática, como en toda a cooperativa, implica unha persoa, un voto. O principio de transparencia, que tamén lle dá un pouco a volta o que viñamos nos identificando no resto na banca convencional, non? Nos queremos saber o que se fai cos nosos aforros, non? Queremos saber e queremos participar e queremos que se expoña e que se xa pública a toda a información, todo o traballo que se está facendo nesta estrutura que nos construímos de xeito horizontal. En FIARE temos, digamos, unha estrutura un pouco diferente tamén a de COP57, a de OPETO. Somos unha cooperativa, unha entidade que hoxe, digamos que a nivel galego, por un pouco a distribución que fixemos para operativizar o traballo máis de operativa bancaria, que é o que se veu facendo estes anos, que foi recoller aforro e apoiar a entidades da economía solidaria, proxectos de inserción sociolaboral, unha serie de proxectos de regeneración da nosa sociedade. Nesta parte operativa bancaria, digamos que estamos adscritos a unha das 3 oficinas que físicamente existen en todo o que é o Estado español, non? No noso caso Galiza estamos adscritas a de Bilbao, que foi precisamente digamos, o espacio xerme onde naceu o proxecto FIARE, non? Surdiu un pouco en Euskadi e desde outros territorios fomos sumando a difundir esta idea e a construir o proxecto desde os distintos territorios, non? Entón, nesa estrutura hai uns custes, digamos, non? Que a nos exixen uns cálculos de tipo de interese, por exemplo. Este tipo de interese vai ir calculado en base ás nosas necesidades, que son crecer como estructura de servicio á cidadanía. Eso implica que, como non temos un objetivo de ánimo de lucro, que é dicir, de maximizar o beneficio e a final de ano poder, en base a ese beneficio, retribuir máis ou menos según sexa o poder maior ou menor dos nosos, serían accionistas no caso dunha empresa privada convencional, non? En noso caso das nosas persoas socias, nos temos... É que me emociono, non? Vale. Entón, un pouco ese sería o sentido, non? Para entender un pouco a diferencia entre ánimo de lucro e non ánimo de lucro, que non implica a ausencia de tipo de interés, no noso caso, no cal o necesitamos para cubrir unha estructura que, por exemplo, nos permita, de aquí a uns meses, poder continuar coas oficinas físicamente que os están funcionando, co persoal que traballa nas oficinas na parte operativa bancaria, que é diferente á parte, digamos, sociocultural, que na cal participan as persoas socias, pois como no meu caso hoxe, na difusión do proxecto, dentro das comisións que hai para a avaliación ético-social dos proxectos, de definir un pouco si son válidos un pouco para contribuir ao noso territorio esos proxectos que están a necesitar financiamento e que queren desenvolver un proxecto, non? Todo ese proxecto, todo ese campo, digamos, sociocultural, todo ese campo de decisión ético-social é o que está directamente nos territorios no que participa, digamos, a base social desde abaixo, non? Despois hai unha parte máis técnica no que se refire ao económico-financeiro, non? Que sería o que está nas oficinas. E un pouco tamén o sentido desta estructura, non? Entón, xa fun comentando un pouquiño, non? Pero a historia de FIARE móvese un pouco desde ese xerme que naceu en Euskadi hai no 2003, cando un grupo de persoas, un conxunto de movimentos sociais, de colectivos,
Identificaron esa necesidade, comezaron así a facer algúns contactos con algunhas entidades que xa funcionaban no ámbito europeo. Comezouse un pouco a difundir este proxecto. Nos en Galicia unímonos como Asociación Fiare Galiza no ano 2010, a principios, constituímonos, e aí empezamos a traballar en accións de difusión como pode ser esta e na construción do proxecto, mediante as comisións de traballo de ético social, cando chega un proxecto que necesita financiamento, que chega ese momento de valorar se realmente é un proxecto que nos queremos apoiar, porque é un proxecto que vai apoiar tamén o noso territorio, que é un dos nosos obxectivos. Un pouco nese proceso, como se veu traballando, foi como axentes da banca ética italiana, que é unha entidade que isto ten sentido para entender o momento no que estamos agora. A Banca Popular Ética é unha cooperativa de crédito, tamén sin ánimo de lucro, cuns principios idénticos aos nosos, e un pouco por iso se identificou como noso socio, digamos, nese momento en que nos estábamos constituíndonos co objetivo de traballar como cooperativa de crédito que ofrecese unha conta corrente, libreta de aforro para as persoas que quixesen depositar os seus cartos nunha entidade de banca ética, e que pudésemos tamén apoiar esas entidades de economía solidaria que no noso territorio necesitasen ese financiamento. Entón, nese momento, acordamos traballar, e niso estivemos ata este momento, ata a actualidade, como unha especie, cun convenio de colaboración como axentes desta banca popular ética, que é a banca ética italiana. Neste momento, estamos a 3 días, mércores, da asamblea na que nos integraremos coa Banca Popular Ética. A Banca Popular Ética pasará de ser unha entidade de ámbito italiano a ser unha entidade de ámbito europeo, e Fiare, o proxecto Fiare ata agora, digamos, se constituirá formalmente como a quinta área desta nova, entre comillas, cooperativa de crédito que pasa a traballar de traballar no ámbito italiano a ser unha cooperativa conxunta na que convive neste caso, 4 seccións italianas que coa súa trayectoria están constituídas por máis de 30.000 persoas socias, e nós como quinta área, que organizacionalmente, digamos, como estructura interna, imos continuar como estamos nestes meses. Fixemos aí internamente unhos cambios tamén de organización. Agora somos, en vez de Asociación Fiare Galiza, imos transferir un pouco o noso traballo máis como Galiza Norte, Galiza Sur, para comunicarnos igualmente como proxecto galego, pero un pouco dinamizar tamén o maior número de persoas que estamos participando. Pero a idea é que esa operativa bancaria agora, con esta integración, xa podera ser completa no sentido de, por exemplo, ofrecer un servicio que nós como persoas socias viñamos demandando desde hai xa un tempo, que por exemplo, poder ter unha conta corrente, por exemplo, que é algo que agora como persoa física eu me vexo coa imposibilidade de facelo na banca ética, porque ata agora os servicios que se ofrecían desde Fiare era recoller esos depósitos para poñelos a disposición de proxectos que necesitasen o noso financiamento. Entón, agora é un momento moi interesante, tamén así un pouco complexo, porque o momento de transición, deses pasos que se deron desde 2003, en Galicia desde 2010, e neste sábado, que non estou segura, pero, se non se vai poñer en streaming, seguro que se colga algún vídeo despois, invito-vos a que estedes atentos así á página web, a que participedes, claro, porque, digamos que é un punto de inflexión moi importante, porque a partir do sábado, formalmente, si todo vai como se prevé, porque o traballo non é só de cara a partir desta asamblea, sino que é un traballo que xa se ven validando e facendo en conxunto desde hai máis de 2 anos entre, digamos, as dúas fases das cooperativas, pois xa pasaremos a esa fase de traballar, digamos, plenamente como banca ética no territorio español. Entón, ese sería, digamos, o punto no que estamos. Que eso non significa que a partir de aquí o traballo xa este feito, porque nós, en realidade, nestes espacios de difusión, no que insistimos en a participación como persoas socias, digamos, como persoas que militen dentro dunha organización, e é que nos distingue de outros proxectos nos que se insiste noutro tipo de vinculación. Nos o que pretendemos é que a xente se implique tanto cos seus aforros como co seu tempo, e con achegar este proxecto a canta maior
canto máis xente posible para que en realidade se cumpla o objetivo de FIARE, non? Que ser unha ferramenta ao servicio en máis da cidadanía, como ferramenta participativa, para dirixir a toda a cidadanía. Entón, para iso é moi importante non pararnos nesto de ter os servicios, digamos, habituais, conqueridos, sino continuar, porque ainda falta moito traballo de poñer a disposición ese crédito ao servicio de toda a cidadanía e dar un pouco eses servicios que nos estamos demandando, que nos parecen fundamentais para continuar coa transformación da sociedade. E, bueno, creo que me liei así un pouquiño, porque estamos así un momento moi interesante, pero, bueno, un pouco para que vexadas así tamén en forma máis concreta o mapa, pois algunhas cifras serían que, en canto a persoas físicas, digamos, a nivel do Estado, xa somos máis de 4.000 persoas físicas e máis de 400 organizacións. E en Galicia superamos xa as 400 persoas físicas, máis de 30 organizacións e un concello, para que un pouco vexades que dentro dese abanico que vos decía de pluralidade tamén de sensibilidades que están representadas en FIARE, pois que sí que imos avanzando, bueno, en realidade é un traballo que ainda nos queda moito por facer, pero, bueno, que somos entidades que, como decía Ricardo, ¿no? O sea, somos proxectos no sentido de que seguimos caminhando, nos queda moito por construir, pero que xa estamos funcionando, xa ofrecemos alternativas, e realmente xa traballamos da man de moitos colectivos que a súa vez están traballando da man de outros colectivos que a súa vez siguen traballando en rede para continuar con este tipo de transformacións. Bueno, creo que nada máis. Simplemente, bueno, agradecer outra vez. Viña antes escoitando na radio, que, bueno, me fai así un pouco de debate comentalo. Unha frase que me parece moi boa e que define así un pouco viña falando con unha psicóloga, creo que era, da importancia de non perder así digamos, a felicidade, as ganas, así, o optimismo nos momentos de loita, non? Porque parece ser que... Isto é un comentario, non? Que non me tengo moito a ver, pero bueno. Porque parece ser que os índices de depresión e os índices de... a veces que aumentan nas persoas que son máis críticas, digamos, da sociedade, non? Entón, invitábase un pouco a poñer en práctica unha frase que vos quitei hai uns anos que era: cambiaremos as cousas, pero non deixaremos de ser felices mentres tanto. E para min, así, eu estudei economía, e para min foi moi gracioso estar en FIARE, porque eu odiaba escapaba un pouco desta área das finanzas, que me parecía como moi árida. E a día de hoxe é impresionante ver como tantas sensibilidades, tantos colectivos e persoas totalmente diferentes que proveñen de espacios totalmente tamén, que noutros espacios, o mellor, non estaban compartindo un proxecto, hoxe estamos traballando xuntos, incluso se nos fai interesante, eu creo, falar de finanzas, que sempre ven como así un pouco máis árido, e se nos fai incluso un pouco así como de longe, non? Entón, invitarvos a participar. Bueno, temos aí algunha información dos distintos proxectos, e nada, por xa, perdón, creo.